Integrantes da canle de televisión xaponesa TBS comezaron esta mañá a rodase dun reportase sobre o percebe e a pesca en Ribeira e Aguiño. Ata esta zona do Barbanza viñeron atraídos pola perigosidade do traballo dos percebeiros e polo potencial pesqueiro de Ribeira persoal da canle televisiva de carácter privado líder no Sapón Tokio Broadcasting System desplazaronse o ata Ribeira para rodar un novo episodio do seu exitoso programa Sikei Kurabete Mireva. Con audiencia media de un millón e medio de espectadores, o capítulo que suscitou a visita da expedición nipona vai estar dedicado a comparar os nosos recursos pesqueiros e marisqueiros coa pesca artesanal do atún nas Illas Maldivas. É como estrela o percebe a perigosidade da súa extracción. A primeira hora da mañá, o alcalde Manuel Ruiz e a concelleira Esther Patiño recibiron a lonxa de aguiño a comitiva do País Oriental, formada polo director do espazo Daisuki Yamaguchi e pola corresponsal en España da TBS Kumi Matsushima. Naka, ここ de wa inochi gake de Persebes o tottero rioshi-san ga iru te kiita no de sore o zehi shuzai shitai na to omotte kimashita. Eh, fundamentalmente hemos venido aquí a Guiño para eh, firmar eh, Perseveiros que, que su pesca corre mucho riesgo e su producto e carece moito por este razón. O equipo dedicouse hoxe a filmar a actividade de percebeira da man de mariscadores da confraría de Aguiño. Mañá visitarán a Lonsa e o mercado municipal de Ribeira. Eh, vamos a visitar aquí, en Ribeira, ah, perdón, en Aguiño primero, y hoy durante todo el día vamos a estar con Perseveros. Eh, visitamos Cruz, Cruz, que está dando al mar como homenaje a pescadores o barcos que se han hundido, todo este tipo de, de historia. Y luego vamos a salir al mar para afirmar que su trabajo, su faena, que hoy vamos a. a belei e luego eh a ah, tamén eh gravamos como cuecen eh percebes los pescadores como eh, comida de pescadores Ademais do percebe unha das razóns para escoller este municipio foi o potencial pesqueiro de Ribeira, con novos edificios para a rula e o mercado municipal. En Aguiño tiene tamén tantas famas de percebes e tamén Eh, su, bueno, su producto de, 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 de moruscos y mariscos. ¿no? Y aparte, me he enterado de que Ribeira eh, ha renovado su lonja y mercado municipal también. Y mercado, bueno, perdón, eh, lonja de Ribeira. está entrando, creo que eh, la más cantidad de pescado fresco del día a eh, nivel europeo. O alcalde agradeceu a TBS que pensase neste municipio para gravar o programa, o que ven evidenciar a importancia do sector pesqueiro de Ribeira a ollos dunha potencia neste eido como é Sapón. En primer lugar, das las gracias de que hubieran pensado en nuestro municipio para realizar e gravar este programa. que al final pues viene a decir lo importante que puede ser Ribeira en el mundo de la pesca y lo conocido que llega a ser en una potencia pesquera y también de consumo como es Japón. ¿no? Por lo tanto, bueno, sí que siempre hubo esas vías comerciales en otros aspectos y él percibe pues, eh, a los japoneses que tanto le gustan todos los productos que vienen del mar. que non hubieran conocido un dos produtos estrella, pois pues nos llama a atención e nos gustaría efectivamente que, unha vez que los prueben, non sei sé si se é posible abrir esa vía comercial, pero, cando menos, pois pues sempre tenen a posibilidad de venir aquí e probarlos. ¿no? Ruiz Rivas destacou o potencial do Porto Ribeirense e das súas novas infraestructuras que fan que este municipio se xa coñecido a nivel internacional. El mundo es suficientemente conocido que el primer puerto pesquero en número de, de toneladas de pesca fresca o pesca del día es Ribeira y después que el potencial que eso ya suponía pues se ve incrementado con la nueva lonja que no solo creo que viene a, a llamar a lo que es la comercialización y, y mayor... Eh, incremento de prezo dese produto, e tamén un referente arquitectónico dentro de lo que son las lonjas que hai pues, eh, por todo o mundo. De carácter semanal, o programa ten un dobre carácter de entretemento e didáctico. Está previsto que o episodio sobre Ribeiras Maldivas se emita a finais do mes de abril.